unánime da Administración e de todas as organizacións de preocupación con respecto á política agraria que nos ven. É certo que estamos a 2 anos vista, estamos acostumbrados a que na Unión Europea chegas a un acordo o último día, no último minuto, pero si é bo empezar por, primeiro, facer un frente común co Estado español para pedir máis cartos, polo menos os mesmos que había hasta ahora. 2, seguir mantendo a estructura da PAC por 2 pilares. E terceiro, facer unha redistribución distinta que non perxudique permanentemente a cornisa, e por iso é importante buscar un planteamento non só de Galicia, senón do resto de comunidades autónomas. O segundo punto do día no que tratamos é que España ten unha situación diferente a todos os países da Unión Europea na produción de leite. Somos un país deficitario na produción, temos que importar prácticamente unha terceira parte de produtos lácteos de fora, polo tanto, temos un precio que ten que estar sometido fundamentalmente a esa situación de falta de produción, de que non nos chega a leite que producimos, e que por primeira vez, despois de moitos anos, o conxunto de España produce menos leite co ano anterior. A única que aguanta e xa con moitas dificultades é Galicia. Por lo tanto, un mercado como o español que pivota fundamentalmente sobre o leite líquido, que a industria prácticamente moita dela só envasa leite, deberá ser máis proclive a mimar os seus gandeiros, porque sin gandeiros, sin leite, a industria que só envasa sobra, se traería xa de outros lados. Por lo tanto, anuncios de baixada, como os que estamos vendo, non teñen nada que ver co mercado, e si cunha fraude de lei que pretenda a industria para que o gandeiro renuncie á prerrogativa que ten dunha duración mínima dun ano. Se a industria non quere contratos dun ano, que eu entendo perfectamente que falar dun precio fixo un ano visto é unha dificultad, que nos plantee suprimir e modificar a duración mínima dun ano, pero que as ofertas de precio teñan que ver con a situación de mercado. Porque esta oferta baixa, que non ten ninguna razón de mercado, ten xa un efecto inmediato, que a distribución, que a que termina fijando o precio do leite, xa está anunciando baixadas masivas, co cual vai nos ser logo moi difícil poder recuperar esa situación. Por lo tanto, aqueles céntimos que a industria lle quere quitar ao gandeiro do bolsillo, xa nos empezou a quitar antes de que chegue a distribución. E, por lo tanto, pedimos á Administración volver a etapas donde a Administración, Distribución e Industrias apostemos por estabilidade entre o sector, porque o sector do leite en Galicia é un sector estratégico non só para a industria do leite, non só por gandeiros, senón para moitas comarcas agrarias. Entón, no leite hai moita mão de obra, hai moitas empresas de maquinaria, hai moitas empresas de servicio, etc. Por lo tanto, estamos a tempo, temos mes e medio para volver a unha situación de normalidade e, sobre todo, evitar o que está pasando neste momento. Pasamos de ter o 100% do leite que consumíamos os consumidores en España verde, orixe en España, a estar xa nun momento en que o orixe xa é a Unión Europea. Por lo tanto, xa non sabemos se é polacos, se é rumanos e de onde é. Por lo tanto, condicionemos as axudas públicas á industria para que envase produto español, e moito máis agora que se está abrindo a novos mercados e, por lo tanto, o consumidor, canto máis información teña de onde é o produto, moito máis. O terceiro dos elementos afecta ao conxunto da cornisa, pero a Galicia afecta-nos doblemente. Primeiro, que a exigencia de que os que solicitan PAC teñan que identificar con DNI a quen lle cede as fincas. Tendo en conta que a maior parte das fincas son ou ben de xubilados, ou ben de persoas que viven fora, ou ben incluso de persoas desconocidas, é unha exigencia que vai ser imposible de cumprir. Primeiro, porque moitas persoas maiores teñen a sensación que facer un contrato por escrito e dar o DNI lle crea dificultades para seguir garantindo a propiedade. Por lo tanto, van a optar por non arrendar esas terras. E iso ten como consecuencia, primeiro, mermarlle superficie agraria ao que solicita a PAC, pero un elemento todavía máis grave, que é forzar a que esas terras de xente maior queden abandonadas, porque moitas veces o que fai o arrendatario é traballando esas fincas e limpiando as fincas. Por lo tanto, contribuímos a ter menos base territorial, contribuímos a que quede máis terra abandonada, contribuímos a que o lume sea o que termine xestionando ese territorio. Pero hai unha cousa maiores que non se tratou na reunión e que nos preocupa todavía máis, porque no caso dos xóvenes que se incorporan, non só se lle vai pedir identificar co DNI as fincas en alquiler, senón vai se lle exigir a totalidade das fincas que teña contrato por escrito e de arrendamento, co cual poñemos unha nova dificultad
as persoas novas que o que teñen que facer é garantir e incrementar a base territorial. Por lo tanto, entendemos que aí non hai fraude, non é un problema de que non se queiran declarar os ingresos que cobra o arrendatario no arrendador, e o que é un tiro ao pé o problema que temos de superficie agraria e que é a máis baixa de todo España. E por último, no tan controvertido planes de mellora. O feito de non chegar a tempo é certo que o casalo todo o ano 26 co doble de presuposto vais a garantir que todas aquelas persoas que solicitaron a incorporación e teñen un plan de mellora se lle vai a aprobar todo xunto, sin que teñan que volver a facer outra solicitud e incluso ainda que, cumplindo un ano máis, poderán quedar fora polo límite dos 40 anos. Pero todavía máis vai a permitir evitar situacións como no pasado de que se lle aprobara a un xoven a incorporación e que non houbera cartos para aprobarlle o plan de mellora. Por lo tanto, facíamos o gandeiro a cotización da Seguridade Social, pero non lle dábamos para facer o estable para as vacas. O feito que se retrase 5 meses ten a posibilidade, primeiro, de ter garantía de que todos van ter a licencia e, sobre todo, a compromiso que hai por parte da Administración, e tal como vai salir redactada a orden, co 100% das solicitudes feitas que cumplan os requisitos van a ser aprobadas e van a ter, polo tanto, a condición de poder continuar. Por lo tanto, creemos que o debate en sí é bo, permite intercambiar os problemas entre a decisión política e a gestión do día a día, entendemos que debe ser o camiño para seguir continuando.